Buenas tardes. Vamos a dar inicio al acto do día 1 de abril, como cada año, celebrando o día das Artes Galegas. En este caso, toca a mí hacer un poco de conductor y simplemente comentarles que primero haré yo la intervención académica, de seguido e subirá o estrado Xurxo Lobato, académico e comisario da mostra Acción Laxeiro. Despois intervirá o coleccionista que ten a honra de poseer o cadro de Laxeiro que está exposto abaixo, Xosé Damón Pousa. Intervirá despois o secretario xeral de Cultura da Xunta de Galicia, señor Anxo Lorenzo, e rematará o pechará o acto a alcaldesa de Coruña, doña Inés Rey. Ben, señora alcaldesa de Coruña, señor rector da Universidade de Coruña, señor secretario xeral de Cultura, señor diputado de Cultura da provincia de Coruña, señor alcalde de Oleiro, señor concelleiro do Concello da Coruña, señoras concelleiras dos concellos de Lalín e García da Rosa, señora parlamentaria, señores representantes do Grupo Municipal do Concello da Coruña, señor presidente da Academia Xacobea, académicos, académicas, señores e señores. Hoxe, día 1 de abril de 2022, a Real Academia da Galega de Belas Artes dá inicio aos actos conmemorativos en homenaxe ao artista lalinense José Otero Abeledo, coñecido por Laxeiro neste Día das Artes Galegas. Laxeiro nace en Lalín no lugar de Don Ramiro no ano 1908, falecendo en Vigo no ano 1996. Pódese decir con toda razón que a súa vida e obra cubre o pasado século XX. Comeza a súa andaina xa de neno en terras laninenses e ben cedo amosando unhas condicións que aveciñan a súa futura calidade artística. Acada unha beca do Concello de Lalín, despois da Diputación de Pontevedra, para realizar estudios de arte en Madrid, en donde vai descubrir obra dos grandes clásicos que están no Museo do Prado. Vai dando forma así ao seu debuxo e a súa pintura e chega a conformar na compañía de Luis Seoane, Manuel Comeiro e Carlos Maside, os recoñecidos como renovadores da plástica galega. Trasládase a Buenos Aires, onde realiza boa parte do seu traballo máis significativo, regresando a Galicia o ano 1970 e instalándose alternativamente en Vigo e en Madrid. Podemos afirmar, sen dúbida, que Laxeiro é un daqueles que ten a capacidade de afondar nas fontes inspiradoras dos alicerces da cultura galega, tomando como unha das súas referencias a obra do mestre Mateo no Pórtico da Gloria, de quen sabemos foi un decidido admirador. Cumpre tamén a súa obra coas fontes tradicionais dos arquetipos do rural galego, pero cheo dunha fantasía e fabulación moi achegado a súa recorrida fantasía da familia da Romea, que en moitos momentos ou sempre vai dar forma a súa obra cun significado cualificativo personal sin esquecer a posta en escena da contemporaneidade. Tiven a sorte de ter unha relación, senón do día a día con Laxeiro, si moi significativa no tempo. Relación que resumiría en tres importantes momentos. En Vigo, onde o coñecín no ano 71, na mostra que en aquel entón artistas emerxentes, como se diría agora, chamada Plástica Galega Actual, facíase na Praza da Princesa nos anos 80, nos anos 80 e finalmente na última etapa da súa vida. Voume deter no segundo destes encontros porque conecta directamente coa mostra que temos nesta academia e hoxe inauguramos na planta baixa Acción Laxeiro. Acción Laxeiro representa o resultado dunha obra que pintou o artista na Galería 30 en abril do ano 1987, o día da inauguración da súa mostra. E, polo tanto, Acción Laxeiro, o resultado daquel viaxe tan peculiar, un resultado aquí recollido en imaxens polo fotógrafo compañeiro académico Xurxo Lobato, que describe o que foi aquel evento. Podendo afirmar, sen dúbida, que o afortunado coleccionista que posúe esta obra, Xosé Ramón Pousa, presente con nos hoxe, ten quizáis o traballo máis directamente documentado de todos aqueles que pintou o artista. A historia deste cadro comeza cando, en compañía de Manolo Llué, naquel entón director da Galería 30,
viaxamos a Madrid a convencer al Axeiro de que fixera unha mostra. Lembro aquela viaxe que fixemos arrancando en coche e chegando a Madrid en tren a causas de unha nevada que na zona da Gudiña, na Gudiña dou con nos nunha cuneta dunha forma bastante incontrolada. Dalí volveu o coche na grúa para Santiago e nos seguimos o viaxe para Madrid en tren. O día seguinte, en Madrid, tuvemos unha xornada laxeiriana na súa casa estudio a Carón do Café Gijón, do que era moi asido laxeiro. Divertiunos, contounos cousas e doulle voltas e reviravoltas ao noso propósito de traelo a Santiago para organizar a mostra. Caemos de ben e todo foi tomando forma, forma laxeiriana, pero foi tomando forma. Sentados diante dunha mesa na saliña da casa, había dibuxos de laxeiro por todos os corrunchos. Na mesa, no chan, nas cadeiras, era todo un mundo visual agradecido e peculiar. En unha destas collín un daqueles dibuxos na man e díxome, gustache este, e queda con el. Eso así era laxeiro, hoxe conservo aquel pequeno dibuxo como unha auténtica xoia. Co seu tempo, como a poucos, foi sacando cadros e amosándonos. Decía, que vos parece este? Nos decíamos, é fantástico, moi ben, pero podría pintar os cadros na galería, sería todo un espectáculo. Home, eso sería estupendo, o que ti queiras, aínda que levaríache un tempiño, claro. Laxeiro falaba, daballe voltas, contaba anécdotas, e nesas decíanos como e o que podía facer. Nos asentíamos en todos, obviamente. E todo era un pracenteiro xogo no que Laxeiro asemellaba a pasalo ben. A cousa quedou finalmente no seu compromiso de facer a mostra no mes de abril e que pintaría un cadro o día da inauguración. Eu prepararéche unha tea cos materiales necesarios, díxenlle. Mira que ande ben, contestoume, dixo referíndose á tea. Non te preocupes, farei que ande ben. O día da mostra pintou o cadro. En preto dunha hora aproximadamente tiña feito o traballo. Unha obra fresca, que sería agora no argot técnico, viva, áxil, de trato exquisito e onde foi todo un acontecemento ver como comenzaba con trazos rápidos e pouco a pouco, como por arte de maxia, ía xurdindo a súa fantasía pictórica. Decir que mentres pintaba, algúns dos presentes, desexosos de facerse con esa xoia, puxaban polo cadro que rematou nas mans, como dixen antes, de Xosé Ramón Pousa. Non vou decir canto pagou, porque eso deixarei yo el, se tenga ben contándolo. Rematado o traballo, acheguei mal a Xeiro e dixenlle: «Oes, o cadro xa está vendido, e por tanto...» «Non me fodas, sí!» E de seguido díxome: «Oes, que ben andaba a tea, tens que decirme como a preparaches». Nalgún momento da noite, que foi longa, contelle como preparei a tela, pero sinto que nunca lle fixo moito caso. Eu realmente, con sinceridade, penso que non a necesitaba para nada. Disfrutamos pois desa singular obra que temos a fortuna de expoñer na nosa sede coa apreciada colaboración do seu propietario e que percorrerá as 4 provincias galegas. A Real Academia Galega de Belas Artes ven medrando en canto a voz con todas as actividades que leva a cabo. Lembremos a entrada de novos académicos e académicas buscando actualizar o mesmo a presencia de mulleres na institución e non nun compromiso ético, senón máis no puro exemplo curricular e meritorio. Académicos de honra, de significativa valía e autoridade, convenios coas diputacións, os concellos e co mesmo Parlamento de Galicia, ca Xunta de Galicia, visita a actos en distintas cidades e vilas galegas, deixando a nosa vontade de colaboración sempre aberta. E tamén podemos falar do recente programa Facer Camiño, que percorreu as 7 cidades galegas e vilas polas que descorre o camiño, os encontros en Madriñán, poñendo en contacto de traballo as universidades e centros de arte, e así de continuo coa entidade que, partindo da esencia de ser órgano consultivo da administración, sexa en todo momento un vehículo de actividade cultural, facendo uso do gran fondo humano, técnico e profesional que atesora no seu pleno. Non somos unha institución de fondos recursos económicos, que é unha das nosas teimas permanente, pero demostramos que sabemos facer as cousas, que sabemos levar adiante proxectos a prol da nosa cultura e que se pode confiar na nosa responsabilidade e no noso traballo. E remato o noso agradecemento
De novo a Xunta de Galicia, ao Concello e a Diputación de Coruña, as Diputacións de Lugo Ourense, o Parlamento de Galicia, os Concellos de Vigo, Lalín, que participa este ano por ser donde nace Alaxeiro, sin esquecer os Concellos de Seo, de Cee, de Rianxo, de Viveiro, e todos os lugares, todos aqueles lugares que nos teñen acollido. Esta Academia vai estar sempre presente en todos aqueles lugares que requiran a nosa presencia, porque somos unha institución aberta e disposta a estar alá onde a cultura do noso país o demande, porque facendo cultura facemos país, e porque a cultura, tantas veces maltratada ou esquecida, é o pouso que deixan os povos para a súa historia. E por iso tamén queremos facer unha chamada á concordia, á paz, ao encontro dos povos fora de loitas, invasións e de todo o que aporte desgracia e tristeza. Moitas gracias pola súa asistencia. Boa tarde, moitas grazas por virdes, alcaldesa, alcalde, diputados, reitor, bueno, amigos e amigas. A verdade é que a exposición de Acción Laxeiro xa ten banda sonora. A banda sonora se acaba de poner ahora o noso presidente Quintana, Martelo, donde conta, polo miúdo, un pouco como foi aquelo. Ben, pero esta exposición de Laxeiro ten tres capítulos máis, perdón, dous capítulos máis, o de Galegos na Escaleira e o de Retratos. No primeiro, no que Laxeiro pinta o cadro na galería, no ano 87, na galería 30, da Rúa Nova, non actual, foi un día en que eu quedara con Laxeiro pola mañán en Vigo, no seu estudo da Abordillado, da Rúa Príncipe, porque era coordinador e fotógrafo xunto con 25 compañeros máis para facer un libro co título de Galicia a pé de foto. Era un proxecto con a Universidade Internacional Méndez Pelayo onde retratábamos distintos fotógrafos, distintos aspectos de Galicia. Eu, por razóns operativas, collín o tema de retratar a ilustres e senlleiros personaxes da cultura galega e, obviamente, no ano 87, un deles era Laxeiro. Chamo Laxeiro, efectivamente, Laxeiro me cita no seu estudo de na bordilla da Rúa Príncipe. Estuve con el todo o día, lembro tomar unhos callos en Caldas de Reis. A verdade que Laxeiro era un home entrañable, era un home do país, era un home, como diríamos, era un dos nosos. Era cercano e, a verdade, para un fotógrafo era un personaxe perfecto. Perfecto porque permitía traballar, daba, o que decimos, moito xogo, daba moitas posibilidades. De feito, eu quedara con él para facerle o retrato no estudo, pero eu dixo, no, vente comigo que vamos a Santiago, tengo que ali facer un pintar un cuadro e tal, como ben explicou Quintana, e ali fun con él, non? Esa é a razón de por que teño eu esta colección de imaxes donde aparece secuenciado Laxeiro retratando, pintando ese cadro, non? Esta exposición é unha aportación que fai a nosa Academia, a Academia Galega de Belas Artes, a este ano das Letras Galegas, e obviamente vai haber dúas grandes exposicións, que a exposición do Marco e a exposición que fai a Xunta de Galicia con ese brillante comisario que é Carlos Bernárdez, non? Entón, eu creo que o papel da Academia en este caso non é tanto restarlle protagonismo a outras institucións facendo unha exposición máis de Laxeiro, sino engadir, aportar. Entón, parecenos interesante aportar precisamente estas pinceladas deste Laxeiro festuxeiro, deste Laxeiro personaxe, porque Laxeiro, ademais de artista, era, sobre todo, tamén un personaxe, e, como é no caso de Galego na Escaleira, unhas fotografías que lle fixen no ano 1993. Galego na Escaleira, moitos aquí recordaredes, porque moitos aquí apareciste en esa serie,
Era unha serie de retratos que facía eu, logo se convertiron en un libro, editado por Fundación Caixa Galicia, que era retratar a galegos e galegas enlleiras nunha escaleira. E logo, outro galego que, o galega que conocía ese personaxe, lle escribía un texto ao redor dele. No? Cando chamo a Laxeiro, el dime, bueno, é unha escaleira, digo, a ver, Laxeiro, que escaleira? Non, é unha escaleira, eu a pinto eu. Escaleira pinto eu. Dixo, bueno, pois nada, fantástico, se pintas ti, mira que ben, me aforras o traballo. A ver, vou ter aí un tal. Entón, efectivamente, el me cita na rúa, no piso del, xa non no estudio, no piso del, na rúa Urzaiz, en Vigo, e como veredes abaixo, e ali, nun pequeno folio, diga tres, máis ou menos, pinta a súa escaleira, non? Escaleira, unha interpretación laxeirana de escaleira, non? E o texto dice, non, o texto tamén o escribo eu. E ali, primeiro reflexionou, e creo que a secuencia explica moi ben todo o proceso, reflexionou, se puso a pensar e tal, e de repente se le encende a bombilla, e empeza a escribir ali o texto con unha pluma e tal e cual, que podes ler abaixo tamén. Quedou tan contento que se puso a tocar a pandereta, se puso a tocar a flauta, bueno, houve ali unha festa destas moi tan xugueira, non? Con moita pandereta e tal. Eso era Laxeiro. Laxeiro era así. É dicir, o home que creaba, era feliz creando, o pasaba ben, é dicir, bueno, era, el mismo era como unha grande performance. Ben, e o terceiro capítulo que compón a exposición son tamén como pinceladas, retratos, que se fixen a Laxeiro con distintas personaxes, non? Está o retrato que fixen para o libro de galego de Galicia Pé de Foto. Está un retrato de cando no ano 1973 Laxeiro veo dar o pregón das festas do Antroido a Coruña. Ali estaba o noso secretario Felipe Senén, vestido con moda a usanza de época de Carlos V, e ali está con Laxeiro, con Ángel Espenas, bueno, con unha serie de xente que estaba tamén Alberto Carpo, bueno, toda unha serie de por suposto, o alcalde en aquel momento, Paco Vázquez, unha serie de xente que tal. Por certo, nos lembra o secretario Felipe Senén, que hoxe, por razóns personales, non pude asistir, que o texto de Laxeiro, que deu, onde deu pregón, está desaparecido. Como escribira el a man, algún, parece que alguén, algún, bueno, fetichista, é unha pena porque sería unha testemunha interesante para conceder a Coruña ter o texto de Laxeiro dando o pregón desas festas. Hai tamén retrato a vida de Xoán e Maruxa posando ante o retrato que lle fixo Laxeiro a Luís Xoane, Uxío Novoneira en Lugo no ano 1971 tamén posando co retrato que lle fixo que se expuxo no Círculo das Artes que lle fixo Laxeiro, pintores como Jorge Castillo, como Colmeiro, bueno, distintas personas, a Berenda, que foi académico desta academia, posando, non? Resumindo, a exposición o que quere ser é iso, unha pincelada, unhas pinceladas para entender ao personaxe, para entender ao artista, para conocer mellor un pouco a obra indirectamente de Laxeiro e conocer ese gran cadro que ten o coleccionista e amigo Xosé Ramón Pousa, que a verdade que é unha auténtica maravilla. Incluso descubrimos que pola parte de atrás hai un texto de Laxeiro que tamén reproducimos e aparece aí testimoniado, co cal esperemos que esta exposición sea do agrado de todos vós. Esta exposición vai ir ao Museo de Lalín, vai ir ao Centro Marcos Valcárcel de Ourense e ao Bello Cárcere de Lugo. E se alguén se anima, ainda pode ir a máis sitios. Pero bueno, en principio, iso que temos programado. En fin, disfrutad a exposición, disfrutad o Día das Artes. O Día das Artes non remata hoxe, remata o 30 de marzo do 2023. Viva Laxeiro! Autoridades, que son moitas as que hai aquí hoxe presentes, isto, académicos, amigos e amigas. En primeiro lugar, grazas á Real Academia de Belas Artes e aos patrocinadores desta exposición por tomar a iniciativa de facer unha homenaxe a ese creador tan singular, eu diría que total, que foi Laxeiro.
Non dubido de que hai que colecciona arte como un modo de inversión ou de especulación, que moitos dos grandes pintores ou correntes pictóricas basearon a súa existencia nos grandes coleccionistas, nada máis lonxe do noso caso, que somos humildísimos coleccionistas. Sempre hai unha historia detrás que te empuxa a iniciar unha colección. No noso caso, ante impotencia de crear obras de arte, por encima de calquer outro criterio estético, como a búsqueda da beleza, do bonito ou do agradable, perseguimos sempre o novo, o original, o claro e forte, o que de algún xeito podería resultar interesante e nos identifica con o noso povo. A subxetividade que hai detrás de todos estes conceptos abstractos pode definir a liña do coleccionista e explicar os cadros que o rodean. Neste proceso, vendo as cousas coa perspectiva de máis de 40 anos de colección, equivocámonos en máis dunha ocasión. Entre outras cousas, porque o tempo xoga un papel trascendental. Algo novo, fai 20 anos, non é novo agora, e iso marca a diferencia entre o bo e o malo. O que si podo decir claramente, falando tamén en nome da miña compañeira María Xesús Castro, é que un dos maiores acertos que tivemos como coleccionistas foi a adquisición deste cadro de Laxeiro que podemos contemplar hoxe aquí abaixo. Eu podo dicir que a decisión última tomou na ela, guiada por unha grande intuición, a de que Laxeiro ia crear unha obra grande. O destacable é que a compra do cadro pechouse con Laxeiro momentos antes de que se puxera a pintar o cadro. Catea en blanco. De non ser así, posiblemente nunca chegaríamos a facernos ca súa propiedade. Foi toda unha aposta na que, como digo, todo o mérito foi de Chus. Detrás está, lóxicamente, a paixón pola arte, que é o que nos move. Está a búsqueda do concepto por encima do obxecto, a identificación con certos artistas e estilos pictóricos, ter a sorte de dispoñer dunha mínima capacidade de endebedamento ou a creación dun pequeno fondo anual, que é o noso caso, que nos permite poder afrontar as compras de algúns cuadros. Pero por encima de todo, está a curiosidade, moita curiosidade por coñecer o que se fai e o que se expón, e polo tanto visitar moitas galerías de artes e tamén as casas de moitos pintores. En todo caso, hai que saber que un ten que convivir cos cadros toda a vida e que nas equivocacións tamén vai a penitencia de soportar unha mala obra. Nesta ocasión podemos dicir con rotundidade todo o contrario, que levamos 35 anos de convivencia con esta obra de Laxeiro, que sempre nos acompañou alo onde fomos e que é un dos obxectos máis queridos pola familia e polos amigos. Un cadro o que botaremos de menos na mentras han desposto nesta xira que hoxe emprende e que non é a primeira. Como sempre, o importante é a obra e o creador da mesma, neste caso Laxeiro. O propietario ou propietarios pode ser calquera, incluso mudar, sin que a obra sufra o máis mínimo cambio. Por todo iso, igual que fixeron os centos de personas que seguiron o seu proceso creativo na Galería 30 de Santiago, fixádevos no que Laxeiro quixo expresar con esta auténtica aparición, que sen a máis mínima ratificación xurdiu fluidamente das súas brochas. Finalmente, quixera recordar neste momento a Manolo Ayúe, o director e impulsor da Galería 30, que tanto fixo pola arte en Galicia, así como o presidente da Academia, Quintana Marcelo, aquí hoxe con nós, que tanto ten que ver neste cadro como acaba de expoñer. E, lóxicamente, a Xurxo Lavato, que co seu ollo máxico soubo recoller todo o proceso creativo desta obra. Como coleccionistas,
Tamén temos que agradecer a Euloxio Ruibal, a Euloxio Rodríguez Ruibal e a María Antonia Pérez, porque eles nos iniciaron nesta paixón que comenzou fai casi 50 anos ca grabación dun corto sobre a pintura galega. Nada máis, moitas gracias. Moi boas tardes a todos e a todas. Alcaldesa da Cidade da Coruña, presidente da Academia de Belas Artes, reitor da Universidade da Coruña, membros da Real Academia presentes, resto de autoridades, concelleiros alcaldes e concelleiros de diferentes concellos, incluídos o Concello de Lalín, o Concello Natalicio de Laxeiro, que está de xoxe aquí. Tamén permitídeme que concrete a referencia, esta referencia inicial, a familia, as persoas da familia de Laxeiro que estades aquí, tamén da Fundación Laxeiro, pero especialmente da familia de Laxeiro, pues, o neto e dous dos bisnetos de Laxeiro que estades hoxe aquí. Bueno, eu en representación da Xunta de Galicia, do Conselleiro de Cultura de Cultura e Educación da Xunta de Galicia, pues quero, en primeiro lugar, felicitar a Academia por esta xeira que comezou hai moi poucos anos, que foi a xeira a creación do Día das Artes Galegas, unha celebración que leva moi poucos anos e que ano a ano e pouco a pouco vemos como se vai consolidando neste panorama de celebracións culturais anuais que realizamos, que se realiza en Galicia, e que pouco a pouco serve para ir recuperando legados e para ir poñendo o día persoas, perdón, quedara en quitala e non me acordaba de quitala, notaba algo. Digo que forma parte xa deste calendario de celebracións que nos permiten ir recuperando, situando, ás veces revisando o legado, as figuras, as obras, a trayectoria de persoas que forman parte da nosa historia cultural. No caso das artes galegas non existía esta celebración e felizmente a Real Academia Galega de Belas Artes hai uns anos decidiu poñer en marcha esta celebración cada 1 de abril e hoxe, como digo, asistimos xa a unha conmemoración, a unha celebración que tensa o seu sitio e que cada vez suma máis e máis implicados e implicacións por parte de entidades de todo tipo, públicas e tamén privadas. Quero, por suposto, tamén recoñecer esta pincelada que comentaba Xurxo Lobato, este aperitivo, o Ano Laxeiro, que en realidade non é tal, porque xa a Fundación Laxeiro tivo ocasión de inaugurar unha mostra na súa sede en Vigo hai unhas semanas, pero en todo caso, con esta acción Laxeiro, comisariada por Xurxo Lobato, pois esta celebración vai collendo xa un certo ritmo, e polo tanto teño que felicitar a Academia e, por suposto, a Xurxo Lobato por este proxecto expositivo que hoxe acabamos de inaugurar na parte, no hall de entrada desta sede da Real Academia. Obviamente, estamos ante unha celebración que vai durar moitos meses, que vai ter moitos fitos, e en moitos fitos, ademais, en diferentes partes de Galicia e fora de Galicia, e nos, obviamente, desde a Xunta de Galicia, pues, estamos encantados de poder colaborar tamén neste proceso de difusión e de visualización da figura de Laxeiro en Galicia e fora de Galicia, e, obviamente, a través dese convenio de colaboración que temos en proceso de redacción coa Academia, que vai permitir, evidentemente, colaborar nesta exposición que acabamos de inaugurar, esta acción Laxeiro, que tamén vai permitir que a Academia, que a Real Academia organice un simposio alrededor da figura de Laxeiro, un foro de reflexión tanto na cidade de Santiago de Compostela como aquí na Coruña, como digo, alrededor de Laxeiro, e vai permitir tamén a difusión de material didáctico pensando nesa necesaria vinculación co ámbito educativo de difusión da figura do artista homenaxeado neste ano. Obviamente, sobre Laxeiro non me corresponde a min dicir moito, xa hai, comentou o presidente na súa intervención,
Teremos ocasión ao longo deste ano de ir sobre a figura de Laxeiro, pero sí que en todo caso creo que imos comezar a partir pues eso, do acto de hoxe cunhas semanas intensas coa inauguración da exposición Foi un home Laxeiro en América, Bos Aires, 1951-1970 o mércores no Museo Ramón María Ayer de Lalín, que iniciará, polo tanto, unha itinerancia que levará de Lalín a Madrid, a sede da Real Academia de Bellas Artes de San Fernando en Madrid, que continuará na Cidade da Cultura no Museo Gallás no mes de setembro e que rematará na sede do Instituto Cervantes de París en xaneiro do ano que ven, rematando no mes de marzo do ano 23, que será xa o período da próxima persoa, da próxima figura a que se lle homenaxeará nas artes galegas do ano 2023. Así que, pola miña parte, pouco máis quero dicir. En todo caso, animar, por suposto, quero animar a todas as entidades e a todas as persoas a continuar este proceso de divulgación, tamén de protección e de divulgación en Galicia e fora de Galicia, do legado de Laxeiro, un legado que segue sendo imprescindible, igual que moitos outros artistas galegos e galegas, e que no caso de Laxeiro pues, forma parte da nosa historia cultural, unha das persoas que co seu periplo vital, profesional e coa súa actividade no mundo no ámbito das artes plásticas constituiu un elemento de renovación e de actualización desa parte tan fundamental da nosa cultura e da nosa construcción cultural. Moitas gracias. Queridos académicos, autoridades, amigos e amigas, moi boa tarde. Este 1 de abril celebramos o Día das Artes Galegas. Unha data moi necesaria para poñer en valor e reivindicar o legado dos nosos e as nosas grandes artistas. Hai xa 7 anos que a Real Academia decidiu conmemorar esta efeméride coincidindo co día que se colocaron os linteis do Pórtico da Gloria da Catedral de Santiago, obra do mestre Mateo. É unha honra para a nosa cidade poder acoller este acto conmemorativo, así como a estrea desta exposición itinerante do noso querido Xurxo Lobato. Desde o Goberno Municipal, traballamos día a día para que a Coruña sexa un gran espazo cultural que achegue a arte en todas as súas formas á cidadanía. A nosa colaboración con institucións como a Real Academia de Belas Artes e co resto de entidades vinculadas á arte na cidade é constante. Somos unha cidade que aposta decididamente pola cultura e así o amosa o noso compromiso de crear un Consello Municipal da Cultura no que poidamos ter o pulso do sector e dos profesionais da cultura de xeito constante. Ademais das numerosas exposicións artísticas que se poden visitar nestes días na cidade, gustaríame destacar o noso compromiso ao longo de todo este ano co recordo e visibilización da gran María Casares no centenario do seu nacemento. O noso obxectivo é expandir no imaxinario popular a figura dunha actriz de orixe coruñés que sempre viviu moi ligada á nosa cidade pese ao seu exilio en Francia, onde se consagrou como unha das referencias do teatro galo. Invítovos a visitar e coñecer a gran mostra bibliográfica expositiva que temos na actualidade na Casa Museo Casares Quiroga, moi preto desta academia. Mas hoxe estamos aquí para falar dunha das grandes figuras das artes galegas, o homenaxeado deste ano, José Otero Abeledo Laxeiro. Xunto con noso querido Luis Evane, formou parte dunha xeración única de pintores do século XX. En primeiro lugar, quero agradecer ao fotoxornalista coruñés, académico e comisario da mostra, querido amigo Xurxo Lobato, o seu traballo nesta mostra. Xurxo é, sen dúbida, sinónimo de compromiso coa fotografía e a arte galegas. Estou segura de que a través desta obra nos achegará en profundidade a faciana máis íntima e auténtica do artista. Como lle ocorreu a María Casares ou ao propio Luis Evane, Laxeiro tivo que fuxir do franquismo e instalarse na nosa quinta provincia, Buenos Aires, onde desenvolveu unha longa e frutífera carreira como pintor.
Din as persoas que mellor o coñecían que ningún outro artista do século XX acadou tal nivel de aprobación popular en Galicia. Os expertos situaban a Laxeiro entre a tradición da serie negra de Goya e o esperpento de Valle Inclán. Laxeiro contribuíu á renovación das artes plásticas galegas a través da súa mestura de modernidade e de tradición. E foi, ademais, unha gran persoa, humilde e apegada á súa terra, apegado a Galicia. Eu nunca me esquecerei de ser galego, deixou escrito nun manuscrito. Galicia tampouco esquecerá a Laxeiro. E por iso este 2022 é o homenaxeado neste Día das Artes. Que o seu legado chegue ás novas xeracións e inspire a novos artistas emerxentes. Moitas grazas. Moitas gracias, damos por rematado este acto.